Apagas. Apagas. Agora Suzuki, caralho. Gasolina. Se fora Suzuki iba moito mellor, pero así, o carallo. Os KTM, é o que teñe. Suzuki. Ejemplo de KTM. Mira esta vaquilla. Es un lugar que te ame. Compañía que te ame. Aí se sube só. Quitamos todo. Quitamos todo, aí se sube. Quitamos todo, aí se sube. Aí está olhando esse. Moito cheira a gasolina, eh? Mira a gasolina. Oiche, esa gasolina. A gasolina lle volta. Ten aceite. Sí, que fumea. Fumea. Ten aceite, esa gasolina. Pero, cheiro. Eso falle ben. Ten o ten. Botei nunha garrafa grande, joder, a botei yo. Bueno, ahora enganchamos más arriba. Eu xa o sabía, se compraras a KTM 400 non había menos. Como funciona o bar? Verdade? É logo, Bueno, mira, aguantad aí un pouco, rapaz. Por aí. Agora, aquí está o llano. Amarrado ao mar. Recollede agora coa mão a ver se vai. Puta que te pariu. Cago en Dios. Bueno. Tú grava todo. Grava todo. No, se queredes non gravo, Eu é para ter unha anécdota. Eu se sei non vengo. Agora xa non funciona. Se vos parece mal que grave, apago, Oye, cho, isto foi unha conspiración, Isto seguro que foron ali mesturando a gasolina. Eu. Isto foi un pau moi grande para o grupo que Oye, ten. pero habrá que mirar se ten algún... Escoitade. Habrá que mirar se ten algún tubo desconectado. Manolo, que lle pasou a Vicente? Isto é un pau moi grande para o grupo que ten. Arriba Suzuki!
Aí, carai. É más, oíche, non me gusta a cincha que tes, Manolo? Naranja que ten. Dállela. Non te va a dar, Oíche, dállela.